universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla, buscarémosla. Eu cho levo 2 horas agardando polo que che encarguei. Cando poida xa cho levo. Merliño, tes a información da nova viaxe? Ainda non tiven tempo de buscala. Pencas, está feita a revisión da nave. Ando niso, pero aínda me queda un bo anaco. Tedes que facer todo o que diga eu e cando o diga eu, para iso son o comandante. Xo faremos, non hai tanta presa, ou? Se nos mandas tantas cousas, non nos vai dar tempo a facelas todas. Ai, estou moi enfadado. Agora ides ver. Pencas! Revisa todo o cadro de mandos. Piuncho, introduce na computadora as coordenadas dos lugares onde atopamos todos os libros. Merliño, dame información dos lugares de Galicia onde poida haber máis libros. Pencas! Perdón. Recoiro co pó de estrelas. Eu xa non podo máis. Pois eu tampouco, estou farta. Xa revisei case todas as comarcas galegas. Piuncho, apetéceme sair a pasear. Prepárate para aterrar. Menos mal, así poderei descansar un anaco. Non teño folgos. Eu non podo máis. Mira que sorte tivemos hoxe. Tan pronto aterramos atopamos o libro. Menos mal, así non temos que buscalo. Veña, iré por el. Eu non vou, que xa estou farta. Non teño forzas nin para traelo co corno. Oh, eu tampouco vou. Tedes que facer caso das miñas sortes, Gagá é un mandón. Gagá é un mandón. Gagá é un mandón. Gagá é un mandón. Atención! Recibo información do planeta fantasía. Falles falla, máis enerxía. Colled o libro axiña. Diso nada. Merliño, collo ti. Cólloti se queres. Nos negámonos a que sexas un mandón. Tedes que obedecerme. Estamos facendo unha parvada. Se seguimos así, o noso planeta morrerá. Eu vou polo libro. Axiña a nave, para que non lo conte Lilla. Título: Servando I, rei do mundo enteiro. Autor: Paco Martín. Ilustracións: Xan Balboa. Editorial: Edicións Xerais. Hai moitos anos, cando os animais aínda falaban, naceu no Pazo Real un príncipe, o agardado fillo do rei e a raíña daquel país. Puxéronlle de nome Servando, pois porque a seus pais pareceulles moi orixinal e porque, ademais, non había ninguén ata ese momento na familia real que levase ese nome. Co cal, cando chegase a rei, podería ser chamado Servando I, que era moito máis fácil de recordar. O caso foi que o neno foi medrando sen saír nunca do pazo e os habitantes do seu territorio somente se lembraban del unha vez ao ano, cando no pazo celebraban a festa de aniversario de Servando. Así foron pasando os anos e chegou o día en que o vello rei morreu, cando Servando contaba somente 15 anos de idade. Véndose rei, a Servando subíronselle os fumes á cabeza, polo que súa nai decidiu compartir con el o oficio de monarca. Isto a Servando I non lle facía moita gracia, pois pensaba que súa nai andaba mangoneando no goberno. Sen embargo, había outra cousa que lle interesaba moito máis a Servando. Esa cousa era as xentes e a vida que había máis alá dos muros do pazo. Tanto lle interesaban a Servando que decidiu saír a dar unha volta. E así o fixo.
pasou toda a noite en vela e, en canto escoitou o galo cantar, marchou do pazo por unha porta secreta. Aínda non amencera cando Servando se viu no medio dun prado enorme e, como nunca vira saír o sol, quedou mirando para el con cara de pampo. Sen embargo, sentiu envexa da grandeza do astro rei e, nun acto de desprezo, viroulle as costas. Foi nese mesmo momento cando viu a súa enorme sombra proxectada sobre o chan e díxose para si mesmo: «Pero se son o home máis grande do mundo! Esa é, sen dúbida, a razón pola que nacín rei. Con este tamaño poderei conquistar todos os reinos que están arredor deste e convertirme no rei do mundo todo. Serei recordado como Servando I, o rei do mundo enteiro». Iso encheu-no tanto de ledicia e satisfacción que botou a andar para que as xentes do seu territorio puidesen velo e dedicarse a adoralo. Sen embargo, non se atopaba con ninguén, e andaba e cada vez estaba máis canso, e tamén o sol cada vez batía con máis forza, e mesmo tiña a sensación de que co paso do tempo a súa sombra ía minguando. Xa estaba morto de sede e a piques de desfalecer cando viu alá ao lonxe unha carballeira, e botou a andar cara a ela coas súas últimas forzas. Cando chegou a sombra do primeiro carballo, estaba tan desfeito que xa esquecera por completo a idea de invadir os países veciños e convertirse en Servando I, o rei do mundo enteiro, e simplemente con aquela sombra xa lle parecía dabondo. Así que se deitou debaixo dunha árbore. Cando levaba ali un anaco, pasou polo camiño un paisano cunha burra. Servando chamouno e explicoulle que era o rei Servando I e mandoulle que o levase ao pazo. O paisano, ao velo así tan desfeito, non daba crédito ao que dicía e, sin embargo, levouno igualmente ata o pazo. Unha vez ali, e nada máis chegar ao patio, cos ollos cheos de bágoas, Servando baixou da burra e foi correndo ao seu cuarto, onde se pechou a chorar todo o día. Porque ese foi o día que Servando descubriu que máis vale a sombra dun simple carballo que a sombra enorme dun rei. Menos mal que chegamos a tempo. Puxemos en risco o planeta fantasía polas nosas parvadas. Aprendemos que cada un ten que cumprir co seu traballo. O meu traballo é comer moitos doces. Menos do traballo ten ti, papón. Queremos verte na galega, porque o noso colega. Xuntos cantaremos canción que traia moitas emocións. Xuntos viviremos aventuras e faremos algunhas loucuras. Viaxaremos polo espazo e faremos chocolate nun cazo. Queremos verte na galega, porque o noso colega. Xuntos cantaremos canción que traia moitas emocións. Iremos ao fondo do mar e falaremos cun oso polar. Moitos libros leremos e cun poeta nos atoparemos. Queremos verte na